Vayan como mostra unha pequena restra de actividades que agora me veñen á memoria, que Antón impulsou e das que en todo momento nos ia facendo partícipes a todos e a todas, os que estábamos con ele. A creación do espazo desta Casa da Cultura, a súa implicación na posta en marcha das escolas de canteiros que recuperaron as abandonadas laudas de Santa María Nova, que a piques estivéramos de perder se non interven, e chama a toda a xente. A rehabilitación que se fixo no seu tempo como concejal de Cultura da Praza de Abastos, o seu persistente labor en prol da rehabilitación do Teatro Coliseo Noela, que lle levou moitas horas, moitísima delegación, moito despacho, moita burocracia. Espazo de lecer agora para o deleite musical, teatral e artístico da vila de Noia. É algo tan emocionante tamén como pensar nun espazo que ele pensou para as persoas maiores, para que puderan disfrutar de traballar, de sufrir moito na vida seguramente, e ainda o recordo que o seu pillo ya dicindo que iba a facer unha festa de remusicar as persoas maiores, e ele tamén soubo dignificar esa idade a que todos chegaremos, queremos chegar. Debemos tamén ao inmenso pulo a Vilés de Taramancos pola recuperación desa carta fundacional de Noia que nos enseñaba e nos decía que rescatara do olvido, que rescatara da humildade, que rescatara non sabe de onde. A edición dos poemas tamén de María Mariño, coa publicación de Verba que Comenza, a súa implicación na homenaxe no acto de Servario da Rosalía de Castro en Santiago de Compostela, estábamos ali en verano, moita xente, foi moi intenso. Tamén o recordo en homenaxe a Xosé Afonso, que posiblemente Ana tamén recorde, bailamos muitísimo alá Castrelos hasta as 4 da mañá, e o día seguinte a Vilés veu e nos trouxo un montón de xente que estábamos ali, uns bolicos e uns curasáns para o desayuno. Tamén o recordo a intensidade da súa acción pola memoria e rescate dos murais nos Vano do Gris, e por suposto nos deixou tamén todos os seus escritos, O tempo no espello, Cantos caucanos, As torres no ar, A última fuxida, Nova crónica das Indias, os textos de reflexión recollidos en obra viva, as súas traducións, a súa preocupación pola normalización e dignificación da lingua galega, as obras de teatro infantil, e a extensísima e diversa obra na que Antón tocou todos os xéneros literarios, sen esquecer a súa paixón pola pintura e pola música. Intensísimos e plenos, ferventes, apaixoados anos nos que o poeta nos agasallou coa súa propia vida. Recordo con moita nostalgia e un gran sorriso a súa constante achega en todo o canto de interese pasou en Noia, e non só en Noia, senón en toda a nosa comarca, en distintas localidades e cidades galegas, os recitais poéticos no Liceo, na Casca, en Santiago, en Vigo, coa Asociación Cultural O Facho, na Coruña, en Ribeira, e moitos máis. Lembro tamén a súa alegría na celebración do Antroido. A Vilés sempre escollía os disfraces máis acaídos para cada situación, e era unha situación especial. Temos que entrar na tasca, porque ao pasar a procesión estábamos nós ali, a súa defensa dos espazos naturais, a súa inmensa convicción ecoloxista, como non, as noites de foliada cantando as habaneras, os amigos e amigas na tasca, os abruños e as amoras, que carretábamos de Taramancos na tasca, que Sofía transformaba en riquísimas marmeladas. A verdade é que a Vilés, como todos e todas sabemos seguramente, casi todos o conhecemos, que era un ser humano especial, unha madeira antiga, unha raíz galega e universal, e ao mesmo tempo luz acesa e inesquecida. Ainda andan eses ollos seus, eses seus ollos horizontes, contando os lindes deste tempo. O seu espírito non quer ser xa pasado, deixase convocar a súa generosidade vital nunha longa conversa sempre aberta na espiral do tempo. Reaparece recorrentemente nos seus poemas o afán e o desexo de permanencia o carón da natureza, pero tamén do barro humano e de todo canto a bom.